Do Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda sobre as instalacións dos medios tecnolóxicos necesarios para posibilitar aos mariscadores da Ría de Ferrol a obtención das guías de transporte de xeito telemático. Para formular a pregunta, ten a palabra o señor Fajardo. Bueno, boa tarde, noite a todos. A verdade é que ter que esperar despois de 2 aprazamentos para tratar este tema concreto, pero que afecta a vida e o traballo de un colectivo de traballadores do mar da Ría de Ferrol, pero sobre todo tratalo despois de ter que observar, e por eso a miña solidaridade cos traballadores de Seaga, do desprezo co que foron tratados por parte da conselleira, é certamente lamentable. Lamento profundamente que non só sea desprezo por parte da consellera, sino tamén de parte dos deputados do Partido Popular, que non entenden que un traballador veña aquí a reivindicar que quere un traballo digno e que, ao menos, sean os meses necesarios para poder manter a súa familia. A veces que eles non teñen eses problemas de manter a súa familia a través dun traballo. Continúo coa pregunta. Vemos a preguntar sobre unha cuestión concreta que ten que ver sobre a necesidade de articular un mecanismo que permita aos percebeiros da cofradía de Ferrol que traballan en Meira, pois un mecanismo que lles facilita non só a súa vida, sino a conciliación e que mellore a súa seguridade. Como ben sabe a conselleira e os que estamos aquí, a orde do 8 de febreiro determina as condicións que deben de facerse para trasladar pois os bivalvos ou a producción de produtos do mar entre o seu desembarco e o punto de venta cando non é o mismo, non? As chamadas guías de transporte, como vostede sabe, estes percebeiros vense obrigados a incrementar digamos o desplazamento para obter esa guía de transporte nunha media entre 60 e 90 kilómetros cada día, o cual supón un incremento do custe, un incremento da súa inseguridade, porque ademais supón que teñen que ir a unhas velocidades importantes para poder chegar á lonxa de venta antes de que esta peche, non? E o que teñen que facer estes mariscadores é o sair da súa faena no mar, dirixirse ao Porto de Ferrol, onde está a máquina de expedición destas guías de transporte, para logo volver con esa guía de transporte ata Cedeira para poder vender o seu producto. Non só que lle preguntamos é por que non se habilita un mecanismo que lle permita de forma telemática a estes mariscadores ter no seu dispositivo nada máis desembarcar estas guías de transporte, porque a realidade é que esos mecanismos informáticos xa existe. Existe directamente unha aplicación que, cando non funciona a máquina, a través da propia cofradía, se lle dá unha autorización para esa guía de transporte, e tamén existe un mecanismo que, cando, por exemplo, na máquina de expedición non hai papel, se lle facilita un código co cual poden transportar ese mecanismo, pero que ademais o propio decreto establece unha forma moi clara no seu artigo 2.1 que esta orde facilitará as aplicacións informáticas necesarias para facilitar a súa expedición. Por lo tanto, existe a aplicación, existe a facilidade legal para facelo. O que nos non entendemos é porque se lles complica a vida a estes mariscadores e non se facilita un mecanismo, desde logo, que significa aforrar custes, que non teñan que xogarse a vida na carretera e, sobre todo, que non teñan pois a necesidade de un mecanismo que non ten ningún sentido, salvo que alguén se este beneficiando da utilización dese tipo de máquina expendedora. Máis nada, moitas gracias. Gracias.